Es normal esto, porque como sabe, a política do Partido Popular para crear emprego, a política do Partido Popular para termos dereito a traballar, para ter prestacións de desemprego e demais, é poñerlle velas aos santos. Entón, supoñemos que o señor Feijóo, efectivamente, dende Bruselas, hoxe nos quiso decir que iba a poñerlle unhas tantas velas aos santos para que en Ferrol podamos construir todo tipo de buques civiles ou plataformas do tipo ou sinal que señan. Efectivamente, isto foi debatido xa recentemente na propia comisión, xusto nos días na propia deputación permanente, perdón, xusto nos días transcurridos 20 días dende que saía a nova de que non podíamos construir o dique flotante. Señora Sestallo, por suposto que a Alternativa Galega de Esquerda vai a votar a favor de esta iniciativa, o que pasa que imos a votar a favor desta iniciativa si que denunciando o que lle está a pasar ao Partido Popular. E o único que lle está a pasar ao Partido Popular nestes días, que son tristes para eles, é que caelles a careta. Xa non hai excusa. Non teñen argumentado o Partido Popular que seña que de solventar o problema que teñen na comarca de Ferrolterra. Non hai excusa. E mesmo nos atrevemos a decir que claro que o tiñan todo ben argallado, porque foron rapidísimos, non sei se van intervir o señor Tellado, pois o señor Tellado, como sabe vostede, saiu rapidamente dicindo de Bruselas que non podíamos construir o dique flotante e en nada, en dous segundos, o señor ausente, conselleiro de Economía e Industria, resulta que xa deixo que, por suposto, non podíamos construir o dique flotante e que, ademais, renunciaba ao mesmo. Era a excusa perfecta que tiñan planificadas dentro do Partido Popular para non construir esa infraestructura. Pero a excusa era feble, feble por moitas razóns. A primeira, como xa lle dixen na Deputación Permanente, porque o artigo 107, apartado 2 e 3 do Tratado de Funcionamento da Unión Europea, supoñemos que se aplica coa mesma rigurosidade para todos os Estados miembros. Cando Francia invoca para o sector da automoción o artigo 107 no seu apartado 2 ou no apartado 3, no que fala que se poden facer excepcións cando esteamos diante de comarcas ou rexións, como dixe o precepto, afectadas por grandes níveis de subempleo, supoño, señores e señoras do Partido Popular, que están a falar da comarca de Ferrolterra, porque é a única comarca no noso país que supera o 33% de desemprego. Máis de 20.000 persoas en desemprego. 5.000 persoas que son seres humanos, que teñen que darlle de comer os seus fillos e fillas que non teñen ningún tipo de prestación de desemprego. Veíamos estes días tamén como pechou definitivamente Electroship e outras empresas. Todo o mundo á rúa, efectivamente, se las estallou. Máis de 4.000 despedimentos nestes días. Por tanto, non hai excusa. Pero que mesmo non hai excusa, se vai falar o señor Tellado, porque vostedes sabe como a min que o dique flotante non é unha axuda estatal. O dique flotante é unha ferramenta de traballo, non é unha axuda estatal. Por tanto, non hai trampas, non hai ningún argumentario que solvente esta cuestión, señor Tellado. Pero o grave desta cuestión é que, efectivamente, non solamente que pase a depender a Pedro Morenés e cinco apelidos máis que ten, non, é que iso é grave, porque vostedes sabe como a min que cando pasan a Bantia a depender do Ministerio de Defensa é que non hai ningún plan de futuro no sector civil para Navantia. Así de claro, señor Tellado, bueno, vostedes sabe como a mí algo en la nosa cidade como funciona isto do Ministerio de Defensa e sabe perfectamente que non vai a ser posible. Pero o máis grave de todo isto é que vostedes sabe que nos precisamos fortalecer a área de cadenas, a área de reparacións. Vostedes saben que os grandes buques superan a manga de 51 metros. E o que podemos construirnos ou repararnos, perdón, na nosa comarca e na Bantia Ferrol exactamente. Por eso precisamos, para poder facer reparacións en buques de grande porte, efectivamente, o dique flotante. E mesmo tamén aproveito para decirle que a comarca de Ferrolterra insta xa, como están a pedir os comités de empresa, o dique seco, non de maneira alternativa, non, de maneira acumulativa, dique flotante e dique seco, señor Tellado. E o problema é que, efectivamente, vostedes renuncian ao fortalecemento de carenas, área de reparacións, a favor de alguén, e renuncian ou ven a favor
de otro centro productivo o renuncian a favor de otro Estado. Que nos, señor Tellado, xa non creemos nos anxos e sabemos que os pactos en Europa están blindados, señor Tellado. E sabe, e remato como dixen ao principio, sabe perfectamente que é imposible dentro do departamento de Pedro Morenés dirixir acción comercial en buques e petroleros civis, a pesar de que tamén sabe que temos as mellores infraestructuras nese asteleiro que antigamente se chamaba Astán. E tamén sabe, como a mí, que é un asteleiro que está sendo desexado por os amigos do Partido Popular para especular con ele. Si vostede vai comparecer aquí, nos gustaría que nos dixera si vai defender e invocar o artigo 107, 2 e 3 do Tratado de Funcionamento da Unión Europea ou vai decir si amén a renuncia do dique flotante e tamén do dique seco.